Bueno, hay cosas que parecen un sueño, dice el alcalde, que la Bienal de Arte, de Creatividad de Pontevedra es un sueño, pero es que hay poco tiempo, hay no sé, 3, 4 semanas, me preguntaron qué cosas harían también falta en Pontevedra, y falei de la Bienal, entonces como se cumplió el sueño, es decir, se cumple el sueño, es decir, esta propuesta que acaba de hacer el alcalde, creo que dos grandes momentos que teñen as cidades, dos grandes momentos históricos que cambian tamén. Igual que no sei un momento, foi o propio modelo urbano, apostar por outra maneira de facer cidade, apostar nesta cidade onde está a Facultade de Belas Artes, onde o museo tamén está traballando xa de outra maneira, con un consello asesor do que teño a sorte de formar parte. Coller agora a bandeira da Bienal, desa primeira Bienal que tivo o Estado español, e converter a Pontevedra nun centro referente ao mundo ao redor da creatividade, eso é realmente non é un soño, é unha sorte que temos e que imos, dende logo, a poñer a Pontevedra onde ten que estar, no mellor sitio do mundo, porque mereceo e mereceo toda esa xente da que falou o alcalde, que estivo nese café moderno escribindo un estatuto, que estivo nese café moderno soñando con outro país mellor. Moitas grazas.